Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis que a información na radio e na televisión municipal de Cerceda, hoxe luns día 14 do mes de xullo. Quiximos a falar, pois, de novo de festas. Esta pasada fin de semana houve festas, pero agora volve a haber esta semana e tamén a próxima fin de semana. Saberemos cales son. Tamén recordamos que durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse as actividades culturais, deportivas e de informática. Tamén se poden anotar para renovar o DNI aquí en Cerceda o próximo día 30. Sabemos dende fai tamén 2 semanas que se vai a renovar xa o céspede artificial do Roxo por outra de nova xeración. E tamén o escritor cercedense Ramón Vilar publica un novo libro que presentará aquí en Cerceda, aínda que xa o fixo tamén en Carballo. Falemos da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, porque cambia de data ao último venres de mes. Falaremos da ITV de maquinaria agrícola, que tamén se pode pasar aquí en Cerceda a finais deste mes, da Escola de Balonmán da Silva, que se pon en marcha por parte da Federación Galega, e tamén falaremos dos viaxes do Inserso, do programa de benestar en balnearios e tamén de unhas axudas publicadas para mulleres emprendedoras e empresarias, así como tamén do abono peixe da Xunta. Por último, tempo para mañán vai a ser tempo seco, soleado e subida de temperaturas. Comezamos a crónica da xornada falándolles de festas. Esta pasada fin de semana, onte en concreto, pois remataban as festas do San Cristobo na Silva e tamén o ramo do Carmen en Crobas. Agora tócalle o turno esta semana ás festas do Carmen. As festas do Carmen en Rodís son as máis inmediatas, que vai a ser xa este mércores, día 16, día propio do Carmen, festa do Carmen en Rodís. Este mércores, día 16, pasado mañán. A Comisión de Festas, en este caso o equipo de fútbol do Rodís e a Asociación Carballo Jordo, prepararon este cartel. A unha hai misa na honra á Virxen do Carmo. Despois actuará o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda para ter unha sesión vermú coa orquesta Magos, que tamén vai a estar na verbena, para rematar a festa con música local. Como decíamos, todo organizado polo equipo de fútbol do Rodís e da Asociación Carballo Jordo, que tamén lle informa aos veciños que queiran colaborar, se poñen en contacto coa directiva do equipo de fútbol. Este mércores, os que queiran disfrutar de festa en Rodís, ao lado da igrexa, no adro de Rodís, San Martiño de Cerceda, os Magos, a orquesta Magos, estarán amenizando a xornada, tamén lembren con música local. Este mércores, día 16, en Rodís. E a fin de semana que ven son tamén as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. 3 días de festexos, venres 18, sábado 19 e domingo 20 de xullo, todo no campo da festa de Cerceda. A Comisión de Festas, lembren que xa está, en este caso, xa ten todo pechado, cartel pechado, etc. Comeza o venres 18 con dianas e alboradas pola mañán, sobre as 9 da mañán, para logo a 1 ter lugar a misa solene na honra a Nosa Señora da Fátima. Logo ás 2:30 hai sesión vermú, o venres sesión vermú ás 2:30 e logo ás 11 da noite verbena, coa orquesta Furia Joven e disco móvil impacto co DJ Bermúdez. Todo eso para o venres. O sábado, día 19, sábado que ven, volve a haber dianas e alboradas ás 9 da mañán para a 1 da tarde ter lugar a misa solene na honra a Virxe do Carmen e logo ás 2:30 sesión vermú co dúo Reflejos. Tamén pola tarde, a partir das 4, estará a Charanga os Atrevidos facendo pasarrúas e animando a zona, e ás 11 da noite do sábado hai verbena co orquesta Olympus e o dúo Reflejos, e tamén haberá DJ. Eso todo para o sábado.
Por último, domingo 20, hai dianas e alboradas tamén ás 9 da mañán, a unha misa solemne na honra ao Santísimo Sacramento e logo ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada. Haberá tamén pola tarde a partir das 4 xogos e hinchables gratuitos para nenos e a partir das 11 de novo verbena co grupo Alborada e ás 12 da noite haberá fogos de artificio. Todo elo, lembren, para as festas do Carmen esta próxima fin de semana en Cerceda. E queda despois xa para rematar o mes a festa do Cochiño. A festa do Cochiño vai a ser o sábado 26 de xullo. Sábado 26 de xullo, no Acevedo, festa do Cochiño. Durante todo o día estarán amenizando o recinto o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, estarán faíscas da Pontraga, tamén a charanga Santa Compaña. A partir das 2, degustación do cochiño, do churrasco, do pulpo e demais produtos da cociña galega. O precio da ración está en 14 euros. Hai venta anticipada ata o próximo 22 de xullo no viveiro de empresas de Cerceda, de 9 da mañán a 9 da tarde noite. E logo tamén, para pedir e marcar as parcelas para as carpas familiares e de grupos, será o xoves 24 ás 5 da tarde. Lembren que tamén hai hinchables gratuitos para nenos dende as 3:30 ata 7 da tarde e logo a partir das 10 da noite a actuación das orquestas Olympus e La Misión. E a partir das 11 tamén haberá tirada de fogos de artificio. Deixamos atrás as festas, falamos das actividades culturais deportivas e de informática que o Concello de Cerceda oferta para a próxima temporada. Durante todo este mes de xullo é o prazo para anotarse a estas actividades. Poden inscribirse durante todo o mes de xullo no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa Consistorial ou, se queren, pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Insistimos un día máis que as actividades ofertadas son a de baloncesto no pabellón municipal de Cerceda, judo no edificio do Museo do Moncho, ximnasia rítmica no pabellón municipal de Cerceda, patinaxe artístico tamén no pabellón municipal de Cerceda, hai pequebaile tamén no pabellón municipal de Cerceda e manualidades no centro cívico, tamén na Silva, inglés no centro cívico, así como cociña infantil e no centro cívico. O pádel infantil serán as pistas de pádel de Cerceda, hai escola de fútbol no complexo deportivo do Roxo e para adultos hai pilates no Moucho, tamén hai pilates na unitaria da Silva, yoga no centro social no Moucho tamén e clases de costura na unitaria da Silva. Tamén hai zumba no pabellón municipal de Cerceda. En canto a informática, pois hai cursos para nenos tanto en Cerceda como na Silva. Insistimos que para anotarse poden facelo de xeito presencial no rexistro do Concello e ten que ser polas mañáns e senón a través da sede electrónica na web municipal. Teñen todo este mes de xullo para poder inscribirse. Tamén, se vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda. O próximo mércores 30 de xullo se pode renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar este trámite. Tamén para renovar se o desexan o pasaporte. Decirlle que a cita poden pedila na planta baixa do Concello ou ben nas oficinas xerais ou ben na Policía Municipal. Aí daránlle praza, hora, para que podan renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda o mércores 30 de xullo. Como vimos informando tamén, o Concello está invertindo en instalacións deportivas, en este caso futbolísticas, porque neste intre se está arranxando e ampliando e con unha nova grada o campo de fútbol do Outeiro na Silva do San Martiño, pero tamén en breve van a comenzar tamén as obras para o campo de fútbol do Rodís, que se vai a ampliar, se vai a botar céspede. Tamén, por último, se está en breve vai a comenzar a renovación do céspede artificial moi demandada do campo de fútbol do Roxo, de céspede artificial. Un campo de fútbol que será renovado por un de última xeración.
O actual tapete, como decíamos, leva varios anos deteriorado, presentando un acusado desgaste. Tamén, ao mesmo tempo, se vai a facer unha base que se asenta a herba artificial, que tamén ten en este caso un notorio desperfectos, que en este caso se fará un sistema de recollida de aguas, renovando tamén as rexillas do redor que non recollen a auga, así como, insistimos, tamén a base se vai a arranxar. Unha obra que o ente provincial, a Diputación, aporta o 80%, uns 250.000 euros, o resto do 20% pono Concello de Cerceda. En total, 312 euros de presuposto, donde, en canto rematada esa firma, que xa se fixo fai 2 semanas, agora márcase un prazo de aproximadamente 3 meses, 2-3 meses, para facer esa renovación do céspede artificial. Insistimos que se vai a cambiar por un de última xeración sobre unha nova base elástica prefabricada, e se vai a tamén a arranxar as rexillas de recollida de aguas. Falamos agora do escritor cercedense Ramón Vilar, que publica, ou xa publicou, un novo libro no que fusiona a literatura e o xornalismo, chamado Nos estamos ben. Tras 6 anos sin publicar, volve a facelo. E vai a presentalo aquí no noso Concello, e será o venres día 1 de agosto. Venres 1 de agosto presentará o libro en Cerceda, na Biblioteca Municipal. Nos estamos ben non é unha obra que publica Espiral Maior e que contén preto de medio cento de textos que unen o xornalismo e a literatura. A obra xa se pode mercar nas librerías de toda Galicia. A primeira presentación se fixo pasado venres en Carballo, e agora se fará en Cerceda o día 1 de agosto. Moncho Ramón Vilar Landeira naceu en Rodís, lembren, licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago. Traballou como xornalista, redactor na Voz de Galicia, Faro de Vigo, pero tamén é profesor de Lingua e Literatura no ensino secundario. As obras anteriores de éxito: Televisores estrábicos no 2014 e Un peixe no parqué no 2019. Cambiando totalmente de tema, o Concello de Cerceda, lembren que presta un servicio de recollida de lixo voluminoso porta a porta, e tamén o servicio de punto limpo. En canto ao servicio de recollida de voluminosa porta a porta, lembren, se realiza todos os venres, os últimos venres de mes. Todos os últimos venres de mes poden utilizar este servicio, donde a empresa concesionaria da recollida do lixo recollerá ese lixo voluminoso que non pode ir nos colectores habituais por as súas características ou especialmente por o seu tamaño, o recorrerá, vai a recollelos preto do seu domicilio. Para elo, teñen que solicitar este servicio, teñen que chamar o teléfono da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72, ou o teléfono móvil 616 167 131. Aí deben indicar a cantidad de lixo que van a depositar e o lugar donde o van a facer. Lembrando que a recollida é os últimos venres de mes. O último venres deste mes coincide en festivo, que é venres 25, polo que o ser festivo se desplaza para o venres 1 de agosto. Venres 1 de agosto será a nova recollida de lixo voluminoso. Lembren ademais que dispoñemos do punto limpo no polígono industrial do Acevedo para depositar ali ese lixo martes e xoves polas mañáns e sábados tamén polas mañáns. A ITV de Maquinaria Agrícola estará en Cerceda. Vai estar na Silva, en concreto no campo da Feira da Silva, do 24 ao 31 de xullo, no campo da Feira da Silva, pola mañán de 9 a 1:30, polas tardes de 3:15 a 6. O primeiro día, o 24, só estará pola mañán, o día seguinte, 25, 26 e 27 non estará, porque son festivos e fin de semana, e retomará o 28, 29, 30 e 31. O último día, o 31, só estarán pola mañán. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou na súa páxina web www.sicitv.com.
Máis temas, a Federación Galega de Balonmán organiza unha escola de balonmán na Silva. Vai a ser todos os luns e os mércores, xa está sendo todos os luns e os mércores de 3 a 4 da tarde, para edades comprendidas entre os 5 e os 14 anos. Na Polideportiva da Silva, o precio de 20 euros o mes. Poden anotarse, se queren, por correo electrónico en sumatedeporte@gmail.com ou no teléfono 686 27 52 04. Xa están dispoñibles os viaxes do Inserso. Especialmente poden anotarse aqueles que se incorporen por primeira vez ás viaxes do Inserso, o resto xa está recibindo nos seus domicilios as cartas do Inserso para poder anotarse as viaxes. Decir que está aberto plazo ata o 23 deste mes de xullo, ata o 23 de xullo poden inscribirse. A edición deste ano arranca o próximo mes de outubro e se estenderá ata maio de 2026. As viaxes do Inserso están abertos principalmente a pensionistas e persoas que cumplan os requisitos relacionados ca edade. Lembren que todos os que se incorporan por primeira vez teñen que rexistrarse previamente e o resto xa está rexistrado. Ten que anotarse as viaxes que desexen ir. Viaxes que, lembren, dependendo do lugar, da estancia, do medio de transporte e tamén do tempo que queiran disfrutar deles, pois teñen precios varios. Van dende os 130 euros ata os máis de 500 euros, dependendo, evidentemente, dos lugares e do tempo das estancias. En calquera caso, tamén hai unha reserva de plazas con tarifa plana de 50 euros para aqueles que teñan pensións non contributivas. Tamén a Xunta de Galicia publicou o programa de Benestar en Balnearios, un programa de Benestar en Balnearios que a Xunta pon en marcha unha experiencia de novo de lecer e de saúde para os maiores galegos. A estadía é de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia. As quendas irían dende xa o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Está dirixido aos maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e o prazo de inscripción vai a estar aberto ata o próximo 16 de xullo. Hasta este mércores hai prazo para poder inscribirse. Se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalos, poden dirixirse aos servicios sociais do Concello na terceira planta ou poden chamar por teléfono 981 68 60 68. A Xunta de Galicia vai a convocar unhas axudas para mulleres emprendedoras e empresarias. Xa está convocada. A Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade Pública da Xunta publica unha nova convocatoria do programa EMEGA de Fomento e Emprendemento Femenino. As mulleres emprendedoras poden cursar as súas solicitudes ata o próximo 14 de agosto. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha, a mellora e a activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres. Tamén medidas para favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. Hai 4 liñas que integran o programa. A liña Emerxe, con incentivos para a posta en marcha de novas empresas e a creación de emprego estable. A liña, en este caso, Impulsa. A anterior pode chegar ata 22.000 euros. A liña Impulsa para favorecer a activación e consolidación de proxectos empresariais ata 17.000 euros. A liña Innova, que pon o foco no apoio a iniciativas empresariais con carácter innovador, con contido científico e de base tecnolóxica, ata 42.000 euros, e a liña Concilia, que completaría as 3 anteriores para axudar tanto as mulleres promotoras como as traballadoras a seu cargo para a conciliación. Para conseguir estas axudas do programa EMEGA, as mulleres emprendedoras deben liderar unha microempresa ou pequena empresa válidamente constituída e domiciliada en Galicia. Si queren ter máis información, poden acudir á web da Xunta de Galicia ou, si queren, no Concello, na Oficina de Promoción de Emprego de Belén Viqueira. E tamén, por último, recordamosles que a Xunta de Galicia vai a publicar un novo bono. En este caso será o bono Peixe.
A partir do 28 de xullo se pode descargar o bono peixe que permite acceder a un desconto do 25% das compras de peixe ata un máximo de 5 euros por semana. O obxectivo é o de incentivar o consumo do peixe e o marisco fresco galego, produtos que son sinónimo de excelencia e calidade por todo o mundo. Por último, en canto tempo, mañán martes, Galicia estaremos baixo a influencia anticiclónica con ventos do nordés. Con esta situación agardamos bancos de néboa matinais en zonas do interior que darán paso a tempo seco e soleado, en xeral, con algunhas nubes que se irán disipando. As temperaturas mañán, as mínimas non terán cambios, mentras que as máximas van a experimentar un ascenso. Os ventos soprando do nordés, frouxos no interior e poden ser moderados na costa. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos e Marisol Rodríguez. Na televisión está Manuel Eirís, en a redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.